Hola, hola, boa tarde. Eu son Carlos Lagares, profesor da Universidade Federal Fluminense en Niterói, Río de Xaneiro. E esta actividade, esta mesa redonda, Estudos Sociolingüísticos Galegos Actuais, é unha actividade organizada polo Núcleo de Estudos Galegos da UFI, en colaboración co Laboratorio de Pesquisas en Contacto Lingüístico, que pertence ao noso programa de posgraduación en Estudos de Linguaxe, tamén da UFI. E hoxe temos a imensa alegría de termos tres convidados, tres sociolingüistas galegos, que van falarnos sobre a realidade sociolingüística galega actual. E, en fin, para iso, lembro que temos aquí a lista de presencia no chat, para quien esté asistindo vivo, que poderá preencher y recibir un certificado por email. Esta lista de presencia estará aquí hasta el momento do final da transmisión. En fin, voy a ir presentando a cada uno de ellos para que cada uno de ellos haga su presentación y después abriremos un tempiño final para coloquio entre nos. Con que estén asistindo. Vou comenzar presentando entón ao primeiro participante, que é Xaquín Loredo. Xaquín Loredo é licenciado en Psicología pola Universidade de Santiago de Compostela, actualmente traballa no Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega e na construción de programas educativos e sociocomunitarios. Traballou na formación do profesorado de secundaria no eido da Psicología. A súa investigación centrouse no campo da demolingüística galega, o estudio das actitudes lingüísticas, a ruptura da transmisión interxeracional ou a avaliación das competencias bilingües. Participou en proxectos como o Mapa Sociolingüístico de Galicia en 2004 ou a avaliación das competencias do alumnado de cuarto da educación secundaria obrigatoria nos idiomas galego e castelán 2010-2020. É coautor de libros como Lingua e Sociedade en Galicia, a Evolución Sociolingüística 1992-2013 de 2017, Mapa Sociolingüístico Escolar de Ames de 2021, Prácticas Lingüísticas na Infancia de 2021, entre outros. E é coautor de capítulos como Language Use and Language Attitudes in Galician de 2007, ou artigos como La Transmisión Intergeneracional del Gallego, Comparación con el Catalán, tamén de 2017, ou Is the Coexistence of Catalan and Spanish Possible in Catalonia, de 2019. Moi ben, moitas grazas, Xaquín, cando queiras, podes comenzar. Bueno, en primeiro lugar, moitas gracias pola invitación, Eduana, a participar nesta xuntanza, básicamente. A verdade é cando me invitou Joan a participar, non soube moi ben como afrontar a miña presentación, como falar vos a vos en principio de como é a situación aquí en Galicia a nivel sociolingüístico. Porque supoño que moitos de vos xa coñecedes parte de como foi de como foi a evolución da situación galega. Entón, quizáis, eu vou me centrar un pouco máis nos traballos máis do ámbito demolingüístico que non do ámbito máis o que pode ser cualitativo máis do ámbito da intervención que os leva máis, por exemplo, o compañero Gabino ou do ámbito da atitudinal como o pode levar Elías. Entón, vou a comenzar dando unha especie de contextualización de como vai a situación galega no momento actual. Para partir de aí, non sei se dispoñedes. Para partir de aí, o que quería comenzar era dicindovos en realidad, en Galicia, en una comunidad bilingüe, donde se habla galego-castelán, pero donde, contrariamente o que se pueda pensar,
Existe una maioría que aprendeu a falar en galego, ou aprendeu a falar únicamente en galego, ou aprendeu a falar en galego en castelán. Foron poucos aquelas persoas que en realidad aprenderon únicamente en falar en castelán. Esas persoas, por exemplo, podía ser eu son un caso raro, en realidad, dentro da miña xeración. Somos poucos, son unha persoa nacida no urbano, nun contexto urbano de unha cidade de Galicia, de Vigo, en concreto, onde a miña familia sí que me aprendeu a falar en castelán. A mí, cando me comentaban a existencia, a posible existencia de outra lingua en Galicia, tal cual, eu a verdade non o vía, porque no meu contexto, no que me desenvolvía, non se falaba galego. De feito, o non se falaba con galego ou non se dicía en galego claro. E incluso despois, como lingua habitual hoxe en día en Galicia, pódese falar que a metade das persoas son galego falantes fronte a outra metade das persoas que son maioritariamente castelán falantes. A cuestión de todo isto na actualidade, as persoas en Galicia saben falar nas dúas linguas por igual, como promove o modelo educativo, lingüístico que se está a transmitir aos rapaces, onde un dos objetivos, bueno, un dos objetivos, non, o objetivo principal é que os rapaces ao rematar o ensino obrigatorio teñen que aprender as dúas linguas por igual. O sea, acadar as competencias lingüísticas nas dúas linguas por igual. Eso, na actualidade, polos datos que estamos a recoller, eso non é algo que este a suceder así. Hai unha especie de, en realidade, na actualidade, hai unha prioridade onde o castelán ten unha as persoas en Galicia ten unha maior competencia en castelán que en galego. E pouco a pouco esa diferencia que ao principio non existía así, pouco a pouco, co paso dos anos e esa sucesiva trasvase de ese proceso de substitución que estamos a ver onde se sustitúe o galego polo castelán, ese proceso e esas competencias nas dúas linguas. Si a quien parece que o teu micrófono está desconectado agora. E eu non podo conectar. Está desconectado. Agora. Agora sí. Escoitades, agora. Agora sí, agora está conectado. Bueno, levades moito tempo sin escoitarme. Non, foi pouquiño, parece, os últimos 2 minutos. Dous ou
Vale, entón falando de este proceso, que volvendo a recuperar antes de que se desactivara o audio, o que estamos a ver en Galicia, é un proceso de retroceso do uso do galego e que se produce en múltiples sitios. E ese proceso pode ser ver incluso, é moito máis evidente se acudires agora a esa figura onde se pode ver a evolución da lingua inicial por data de nacemento, que recollímolo de una base de datos, da última base de datos do INE, onde segmentamos as linguas iniciais segundo a data de nacemento, o tramo de data de nacemento das persoas. E aí podese ver claramente a tendencia do que está a ocurrir en Galicia. Podemos ver como seguimos a metade do século pasado as cifras de lingua inicial galego son moi altas, son maioritarias, prioritarias. Pero a medida que van transcurrindo os anos, ese porcentaxe de lingua inicial galego vai disminuindo progresivamente. E non poderíamos decir, bueno, ese porcentaxe de lingua inicial galego acaba sendo sustituído por unha adquisición das dúas linguas, non solamente do galego e do castelán. Pero ao final o que podemos ver é que en realidad o proceso de adquisición de bilingüe non acaba de coller moita forza e, sen embargo, o que é o proceso de adquisición do castelán sí que vai aumentando progresivamente. Aí o que podemos percibir e ver é que os rapaces máis novos, en realidade, recollendo como tramo de edade a partir de do 2000, pódese ver perfectísimamente como as persoas que naceron a partir deste século, as persoas que aprenderon a falar en galego apenas chegan un 20%. Mentres que as persoas que falaron únicamente a falar en castelán xa chegan a cifras do 50%. E despois, outra forma de poder ver como está a ser esta evolución en Galicia é comparando a transmisión intergeneracional collendo dous tramos diferentes. Un do que ocorreu no, nos anos 90, a través dun estudo do mapa sociolingüístico de Galicia que se fixera daquela, e outro comparando cos datos recollidos na actualidade, en 2018. Referidos única e exclusivamente ao que é a transmisión lingüística interxeracional. E aí podemos ver como nos anos 90 a lingua utilizada cos abuelos, a lingua utilizada cos pais, ten a cifras dun 80% como lingua habitual. Mentres que progresivamente, a medida que vai baixando os tramos, podemos ver como a presenza do galego é mellor, é menor. Contrastando estes datos cos de 2018, podemos ver como na actualidade a lingua utilizada cos avós apenas chega ao 60%, mentres a lingua utilizada cos pais e
Cos fillos xa vais a do 40%. E aí podemos ver a clara diferencia entre unha xeración e a outra. E entre unha xeración e outra recollida nos 90 e unha xeración recollida no 2020. É unha, comparando as xeracións do que foron os avós, aos pais e a lingua falada, ou sea, a lingua falada no ámbito familiar a través das diferentes xeracións. E podese ver como ese proceso vai retrocedendo o uso do galego. Outros datos que nos poden tamén dar algo de aclarar algo de como é a situación actualmente en Galicia en relación aos usos do galego, da presencia do galego nos usos habituais das persoas, podemos ver aquí tamén na figura que presento, onde podemos ver como a baixada da lingua habitual chega dende os 80 ata arriba e os nenos apenas chega en contextos perurbanos ou urbanos baixa directamente por debaixo dos 10% algunas veces. Despois, quería facernos ver un pouco como é as competencias bilingües das persoas que rematan o ensino obrigatorio aquí en Galicia. De cuáles foron as súas competencias en galego e cales son as súas competencias en castelán, comparando unhas con outras. Aquí, partimos primeiro do como perciben eles que teñen as súas competencias. Aquí se les pregunta directamente como consideran eles que son as súas competencias. Se as consideran que son mellores ou peores. O sea, cada un son as mellores e cada cero son as peores. E como se pode ver, aquí hai unha diferencia, desa diferencia que na que aquí non a expresamos son significativas entre elas, entre o que son as destrezas de carácter de expresivo, como son as comunicativas, as de falar e as de escribir, onde as competencias lingüísticas en castelán son bastante, partindo da línea de que as dúas competencias serían altas, as competencias en castelán son máis altas que as de galego. Aquí podemos ver tamén como é a evolución da porcentaxe de galegos falantes, pero tamén relacionando un pouco coa evolución da competencia en expresión oral e escrita. Porque o que podemos observar é que, a pesar de que as competencias é unha necesidade para poder despois expresarse en galego, semella que prodúcese unha disonancia, ou seja, mentes que as o que son o que son a lingua habitual vai retrocedendo co transcurso dos anos,
As competencias manténense altas en expresión oral, pero aumentan en lo que son en expresión escrita co paso dos años. Sin embargo, iso, o que non falle, que iso acabe por influir no que é no comportamento lingüístico das persoas. Tamén unha diapositiva na que, a que presentamos aquí referida tamén ao que a competencias lingüísticas, pero no lugar de preguntarle ás persoas directamente cales son as súas competencias, o que se lle fixo foi unha evaluación externa ao final do ensino obrigatorio. Se avaliou as diferentes destrezas para, a través de unha serie de expertos. Contrastando que as diferenzas entre uns e outros, podemos ver como a expresión escrita son superiores en castelán e as expresiones orais son superiores en castelán. E ainda máis, ou seja, contrastando esas puntuacións coas destrezas que cada un ten sobre sí mesmo, vese que un ten unha valoración aquí en Galicia que non correlaciona plenamente a súa valoración propia, a súa competencia non se corresponde plenamente co que é a valoración que se pode realizar a través dunha valoración externa. Porque, como podes ver, a liña punteada é a avaliación realizada propiamente por unha persoa, onde a expresión escrita que son as barras son as que é realizada por expertos externos. En contraste a outra figura, o que nos fai ver é como a competencia en expresión oral, contrastando as dúas competencias en galego e castelán e atendendo a súa lingua habitual, podemos observar como que foi un das principais conclusións do estudo, que o que nos atopamos é que as persoas galegofalantes en realidad son as únicas persoas plenamente bilingües en Galicia. As persoas galegofalantes teñen unhas competencias altas tanto en galego como en castelán. Fronte ás persoas que falan en castelán, como non teñen esa necesidade de adquirir a competencia en galego, hai un perfil delas onde teñen baixas competencias en galego, se castellan en castelán, evidentemente, porque a súa lingua na que se expresan, pero en galego existe un perfil de persoas bastante importante onde non teñen as competencias galegas para desenvolverse en galego. Facendo unha distribución de como se distribúe o que é a lingua en Galicia, a mí sempre me chamou a atención este mapa que fixéramos, que está dividido está estruturado por comarcas, o que se chama aquí comarcas, que é unha entidade de poboación superior ao concello, e onde se pode ver que en realidad na maior parte da parte interior de Galicia
o teo galego, como o alumno de galego falante, es superior o teo de castelán falante. Pero por otra banda, a parte interior de Galicia, o que ten é que o número da poboación é bastante inferior o que é o que se corresponde en Galicia, porque se chama Covexo Atlántico, que é o que une a zona de abaixo de Vigo coa de arriba de Coruña. E en esas partes onde se centra maior a desincronía entre galego e castelán, sendo prioritario o castelán en zonas como Vigo e como a Coruña, e como estas entidades de poboación teñen tanta poboación, para a redundancia, o que acaba facendo é que tiran moito a nivel xerais cando se traen as cifras xerais de Galicia, acaban determinando casi un pouco o que é os usos en Galicia a nivel xeral. Despois, por último, temos outra cousa que foi un pouco como se produciu o que foi a evolución dos usos a nivel escolar nos diferentes contextos a nivel escolar onde se utilizan as linguas. Como é, pode ser, dentro dos usos máis informais, como poden ser as linguas dos compañeiros ou linguas no patio, así ata o que son os usos máis formais, que o que se produce as linguas utilizadas co profesorado, as linguas utilizadas a nivel de usos escritos e a nivel de usos nos exames. Relacionando o que é isto co sucesivos decretos educativos aplicados no que foi o ensino, podemos ver como, en realidade, aplicar un modelo ou outro a nivel de educación sí que ten unha influencia no que é na lingua utilizada na escola. Pódese ver, por exemplo, como vai aumentando, como a medida que se vai aplicar sucesivos decretos a aplicación da Lei de Normalización o decreto do 2007 a aplicación de 2010, como vai aumentando a presencia do galego nas clases, ata que chega o que se chama agora mesmo decreto de plurilingüismo, e o que acabou tendo como repercusión foi unha disminución da presencia do galego nos últimas clases. Ese uso non solamente se trasladou directamente dentro das clases, sino que acabou por trasladarse foi tamén nos usos máis informais da escola, como poden ser nos usos dos compañeiros, que foron reducíndose, e trasladándose tamén nos usos escritos. E creo que con isto, por min, xa está. Moitas grazas, Xaquín, por darnos ese panorama da situación sociolingüística galega, preocupante, non? Con os datos que traes. En fin, moitas grazas, vamos pasar á segunda intervención, que é a do Gabino. Ola, Gabino. Gabino Vázquez Grandío é técnico do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega e colaborador externo do Instituto da Lingua Galega. É graduado en Antropoloxía Social e Cultural pola UNED e realizou un mestrado en Antropoloxía, Xestión da Diversidade e o Patrimonio de Desenvolvimento na Universidade de Sevilla.
Na actualidade, doutorando do Programa de Lingüística da Facultade de Filoloxía da Universidade de Santiago de Compostela, baixo a dirección do profesor Enrique Monteagudo, cunha investigación sobre o modelo lingüístico do sistema educativo galego. Entre as publicacións nas que participou, atópanse a competencia comunicativa oral en galego e castelán ao final do ensino obrigatorio de 2022, a lingua galega no sistema educativo, impacto nas competencias, prácticas e actitudes do alumnado de 2022 tamén, e os libros Prácticas lingüísticas na infancia, a xestión lingüística nos primeiros contextos de socialización de 2021 e o mapa sociolingüístico escolar de AMES de 2021. Moitas grazas, Gabino, cando queiras. Bueno, se me posa a presentación, vou afondando nos agradecementos de Xaquín ao Núcleo de Estudos Galegos e a Xoán polo convite. O meu compañeiro Xaquín pois deu así unha panorámica de como está a situación agora en Galicia. Entón, o que se nos ocorreu é que nos no Seminario de Sociolingüística traballamos no que sería o diagnóstico da situación galega dende distintas perspectivas, non? Dende a avaliación de competencias, a valoración das actitudes lingüísticas, traballos de corte cualitativo sobre ideoloxía, sobre discurso, etc. Pero tamén últimamente estamos explorando a maneira de traballar en, non só nese diagnóstico, senón en posibilidades de desenvolver intervencións que intenten pois mellorar a situación da lingua galega e que estean fundamentadas en este coñecemento que se que adquirimos con este tipo de traballos, este tipo de investigacións. Entón, ocorreu senos que poderíamos traer un exemplo do que estamos a traballar tamén porque pode ser de interese para a xente que queira desenvolver pois proxectos, ver como o que se está facendo aquí en Galicia para traballar en prol da nosa lingua, pero tamén para xente que queira desenvolver proxectos en outros contextos, con linguas en contacto, con linguas minorizadas, etc. Non? Para iso, imos falar dunha das liñas de traballo do seminario que se centra no Concello de Ames, que sería o municipio de Ames, digamos, que sería un territorio próximo á capital, a Santiago de Compostela, no que desenvolvemos nos últimos anos un proxecto de intervención orientado ao sistema educativo. Traballar sobre a escola, bueno, o sistema educativo no sentido amplo da comunidade educativa, coa escola, coas familias, cos servizos complementarios, etc. O proxecto titulouse Modo Galego Activo, é un proxecto de intervención desenvolvido de forma colaborativa cos axentes que participan destas institucións, co profesorado, co axente da administración pública, coas familias, co alumnado, etc. Para o galego na escola. Non? Ben. Antes de pasar a falar un pouco de como se desenvolveu este proxecto, situarei os antecedentes, que son o contexto sociolingüístico particular de Ames no que estamos a falar, por que Ames, por que escollemos este territorio, como é este territorio, e despois os traballos de investigación que ou ben tiveron Ames como obxecto central ou ben contemplaron a Ames, ás veces son traballos no conxunto de Galicia, nos que aproveitamos as nosas relacións co contexto para incluir mostras de traballo deste territorio. Todo isto foi o que nos permitiu elaborar este diagnóstico que despois serviu para o deseño da intervención. O Concello de Ames ten como particularidade que é un concello moi novo. Galicia, como conxunto de país, demográficamente, dende o punto de vista demográfico, é unha sociedade bastante avellentada, bastante envellecida, que está nun proceso de maior avellentamento. En contraste, temos un concello como de Ames, un municipio como de Ames, como digo, cunha pirámide demográfica bastante vitalizada. Isto é, sobre todo, pois polo seu carácter periurbano da capital, que fixo que moita xente que veu traballar a capital, que ten está nun proceso de xentrificación á vez, pois buscase lugares máis baratos nos que asentarse e tamén pola chegada de inmigrantes de outros contextos, non? Entón, isto, dende o punto de vista sociolingüístico, tivo un impacto notorio e fixo que un concello que hai 30 anos tiña 10.000 habitantes, era maioritariamente galego falante, en cuestión dunhas décadas, un pouco máis dunha década, triplicou a súa poboación, pero tamén cambiou, isto afectou bastante as dinámicas sociolingüísticas, non? Entón, había un interese dende o noso punto de vista de investigalo, porque pues ten un carácter que podríamos dicir prospectivo para imaginar como podría ser o futuro de Galicia en xeral e da lingua, e tamén polo interese da propia veciñanza de traballar sobre este cambio na realidade sociolingüística. Entre os traballos que desenvolvemos neste territorio, pois houve un primeiro proxecto piloto que foi a elaboración
dun mapa sociolingüístico dun centro educativo que se titulou A Lingua no CEIP Agro do Muíño, no que se fixou un traballo sobre todo de corte cuantitativo, diríamos, no que se, a través de aplicación de enquisa, se valorou como era a situación lingüística nese colexio. Despois, este proxecto piloto ampliouse e estendeuse a todo o sistema educativo do concello, abranguendo pois 4 escolas infantis, 2 institutos, un total de 8 escolas que son as que están ali asentadas, non? De distintos grados. Con isto, o que tivemos foi un informe estatístico moi polo miúdo que nos permitiu facernos unha visión moi moi pormenorizada, non? Por así decir, moi detallada de como estaba realmente a situación entre a xente máis nova do concello. E, por último, prácticas lingüísticas na infancia e xestión lingüística nos primeiros contextos de socialización foi un traballo que non se centrou en Ames, senón que abrangueu toda a comarca de Santiago, que é un territorio máis extenso que aglutina varias municipalidades, no que se traballou dende o punto de vista cualitativo, a través de entrevistas e grupos de discusión, para explorar como estaba a ser a xestión que se facía por parte das persoas adultas, da xente que traballa na educación, como estaban a ser os criterios sobre os que os establecía o comportamento lingüístico, as actividades, etc., en distintos contextos de socialización. Isto tivo un carácter... O que intentamos aquí foi abrir un pouco a ollada e non centrarnos tanto na escola pensada como as aulas e o que acontece dentro da aula, non? Senón, nun sentido máis amplo, tamén incluindo todos esos espazos de convivencia que nos que se dan tamén servizos de conciliación da vida laboral e familiar, nos que se dan actividades extraescolares, etc. E tamén cousas que acontecen fora do ámbito estritamente escolar, pero que nas que as nenas e nenos pois pasan moito tempo da súa vida e tamén están así xestionadas por adultos, como poden ser pois clubes deportivos, outro tipo de asociacións nas que o alumnado, as nenas e nenos do concello e de outros territorios pois desenvolven a súa socialidade, non? Entón, con estes 3 traballos podemos facernos esa idea que vos comento. Aquí o diagnóstico de partida, o que vimos como resultado destes traballos, é que o alumnado de Ames, que se podría, son os resultados que se podrían estender seguramente a maioría dos contextos similares periurbanos de Galicia, o alumnado de Ames está, o que acontece con ele é que experimenta un proceso de desgalegización, que chamamos nós, que sería un proceso de muda lingüística ou de abandono da lingua familiar, coincidente co seu proceso de escolarización. Non quere dicir que sexa unha cuestión unicausal na que a escola sexa o único factor que leva ao abandono da lingua galega, pero o tempo que pasan na escola ten un protagonismo e hai certos momentos e puntos de inflexión neste transcorrer, digamos, que teñen o seu reflexo nas análises que facemos sociolingüísticas, non? Entón, o que vedes aquí nesta primeira gráfica da esquerda é que vedes os grupos lingüísticos do alumnado, non? Entón, aí podedes comprobar vamos a empezar pola da dereita mellor, porque ao final son un pouco parecidas. No grupo da dereita, o que vades ver é que a lingua entre os proxenitores do Concello de Ames, as linguas, os grupos lingüísticos seguen a estar bastante igualados. É dicir, ao redor da metade das familias podríanse considerar familias primeiramente galegofalantes, algo menos da metade primeiramente castelanfalantes, non? Sería o panorama no ámbito dos adultos. Porén, cando nos centramos no ámbito da súa descendencia, o que vemos é que ao final da educación secundaria, o 73% do alumnado é primeira ou exclusivamente castelanfalante. Entón, hai aquí unha discrepancia. Se volvemos agora, sí, á gráfica da esquerda, podedes ver que, mentres nos primeiro ciclo de infantil, a lingua declarada polas familias, a lingua de crianza, digamos, se corresponde bastante ben con esa proporción que atopamos nos grupos familiares de falantes, esta porcentaxe vai descendendo progresivamente, precipítase no paso da educación infantil, da educación infantil a primaria, e consolídase co paso da educación primaria a secundaria. Como resultado, pois temos esa discrepancia que describín antes. Isto foi un resultado bastante interesante tamén no conxunto da sociolingüística, porque o proceso de desgalegización é algo que xa se intuía ou xa se podía sinalar de maneira intuitiva polos profesionais do sistema educativo, etc. Algo visible, porque é dunha magnitude considerable, pero asociábase bastante
o paso á adolescencia, non? Esa etapa vital na que conformamos a nosa personalidade, na que hai desplazamentos a novos centros educativos, cambios aos institutos, etc., e onde se pensou que era onde o alumnado, pois, por se integrar, faría ese cambio. Nos o que descubrimos con este traballo foi que realmente é un proceso que se inicia xa ca mesma chegada a escola, quere dicir que non é tanto un cambio como ás veces un propio, afecta ao propio proceso de adquisición do idioma, non? E tamén que o que é o cambio en sí se precipita antes da chegada ao instituto, sobre todo durante a primaria, non? Isto fai un pouco que nos cuestionemos tamén o tipo de intervencións que se estaban facendo ata o momento, porque cando se intervén no sistema educativo tendese a priorizar moito traballar con adolescentes, non? Traballar con aprobación de instituto, porque ten, por varias cuestións, por a maior facilidade de traballar con eles, porque teñen o que sería a consciencia metalingüística pois máis desenvolvida, etc. Non? De todo isto, nos convertímolo en dous objetivos ou dúas cuestións principais sobre as que traballar no proxecto. Por unha banda estaría a desgaleguización do alumnado galego falante, isto que estamos a falar, e por outro lado, as dificultades para a incorporación normalizada do galego polo alumnado castelán falante e ou inmigrante, que xa falamos de que en AMES é unha proporción elevada, non? Son dous procesos que se retroalimentan, porque ao final, se vemos nos traballos de competencias que o alumnado galego falante é o que tende en maior medida a desenvolver as competencias bilingües, isto que no que remata é que por mera acomodación tendan a cambiar en maior medida que a súa contraparte, que se sinten cómodos no castelán e non teñen ningún interese e nin ninguna vontade de se pasar ao galego, e con iso constitúes unha especie de presión ambiental alimentada por moitos outros factores, pero o grupo de pares resulta moi relevante neste caso, que remata por reforzar estas dinámicas de sustitución, non? Ben, respecto ás características xerais do proxecto de intervención, como dicimos, está estando orientado á educación primaria, á educación infantil e á primaria, por isto que falamos do punto de inflexión. Aquí hai unha gráfica que representa esta inflexión de outra maneira. Vedes as linguas familiares como evolucionan coa idade do alumnado, e vedes que se produce ese distanciamento nese paso do infantil á primaria. Un enfoque integral quere dicir que non nos imos centrar en traballar nas aulas e no espacio confinado da educación formal, senón que imos tratar de abranguer o máximo de contextos de socialización posibles, e que imos traballar nos centros como espazo de convivencia, non como espazo docente que se acoute a certas actividades, senón un espazo no que se pasa moito tempo, en o que se convive, e hai diferentes actividades en distintos niveis de formalidade. Un deseño colaborativo, queremos facer partícipe a todas as persoas, a comunidade educativa, a maior parte que podamos integrar, tanto na valoración de diagnóstico, no establecemento de obxectivos, nas liñas de traballo, etc., no desenvolvemento e tal. E despois, ten 4 centros motores, máis ten un alcance territorial, que tamén é unha particularidade que agora, xa estando na fase de peche do proxecto, se revelou moi interesante. 4 centros motores quere dicir que, como estamos traballando de esta maneira participativa, é difícil nun concello deste tamaño, de 30.000 habitantes, facer participar a todo o mundo. Entón, seleccionáronse 2 centros de educación infantil e 2 centros de educación primaria cos que traballar de maneira prioritaria, os que facer partícipes da maioría das decisións. Despois, outras decisións máis importantes tomáronse noutros grupos, traballando coas coordinacións dos equipos de dinamización lingüística, cas directivas, etc. Pero 4 centros de características contrastivas, un centro rural, un centro máis urbano, etc., que se involucraron en maior medida en todo este proceso de deseño e desenvolvemento. Agora ben, todo o que se fixo, ofertouse, estivo tratou de integrar a todos os centros para estas etapas educativas. En total, temos uns 3.000 nenos e nenas que foron beneficiarios deste programa, que están a ser beneficiarios deste programa. A estrutura do proxecto, de maneira anual, pois no curso do 2021, en anos anteriores, traballouse na elaboración do diagnóstico, no 2021 empeza o programa coa divulgación do diagnóstico e o deseño en sí mesmo. Aquí vedes algunhas nestas fotografías, reunións nas que nos tivemos cos claustros de profesores destas escolas, nas que se lles presentou o diagnóstico do mapa sociolingüístico escolar de AMES, se lles presentou os datos concretos dos seus centros educativos, e se fixo con eles unha especie de dinámica de grupo na que se recolleron preocupacións, propostas e tal, non? Para o deseño e desenvolvemento disto. No curso 2022-2023,
traballamos coa posta en marcha, que sería o curso presente, coa posta en marcha do programa de intervención. A partir de agora estamos xa na fase de peche, na que estamos recollendo datos para avaliar o efecto do programa, traballando na elaboración de informes e a difusión dos resultados, como sería, por exemplo, a través de congresos, etc. O proxecto estableceu 4 liñas de traballo. A primeira sería de difusión e sensibilización. Aquí hai unha campaña de comunicación na que se trata de involucrar, de sensibilizar a xente, as familias, contarles como é o problema, facelas partícipes, etc. Traballouse de varias maneiras, a través de facendo audiovisuais, cunha empresa de comunicación, tipo spots publicitarios, nos que se traballou sobre as problemáticas lingüísticas do concello. A edición de materiais complementarios, como pode ser este primeiro folleto, Ideas para un plurilingüismo do mundo galego, orientados a profesionais do sistema educativo, a distintos sectores, diferentes materiais sobre os que reflexionar, sobre os que traballar, e facer propostas eles mesmos. Modo galego activo sería pues, todo que o desenvolvemento da marca, digamos, do proxecto, que lle permitise dar unha visibilidade e unha entidade separada de outras cousas que se están a facer no concello. Traballouse tamén moito coa radio local, que nos cedeu un espazo para pois, problematizar estas cuestións, facer entrevistas, traer alumnado, etc. A segunda liña de traballo está centrado na colaboración cos profesionais da educación, en contribuir ao seu traballo, pero tamén en darlles formación, facilitarlles materiais, etc., para que poidan traballar neste sentido. Na formación e asesoramento foi especialmente relevante o traballo que se fixo co monitorado, dos servizos complementarios, a xente que traballa en comedores, xente que traballa en actividades extraescolares, actividades de madrugadores para as nenas e nenos que os deixan cedo no colexo, etc. Non? Aquí traballouse co concello, coa administración do concello, que é a responsable destes servizos, cando digo concello, é municipio, non sei se se entende ali no Brasil, traballouse con eles no desenvolvemento dun modelo lingüístico propio, claro. O noso que vimos en traballos anteriores é que, mentre o concello tiña unha idea clara do que quería que se fixase neses espazos, non había unha comunicación e non houbera unha transmisión aos profesionais e aos profesionais deste sector. Entón, traballouse niso, na elaboración de materiais, como pode ser este cartaz que está aquí á esquerda, tamén un manual breve no que o concello deixou moi claro que era o que quería para eses contextos, como se tiña que facer, como tiña que ser a xestión lingüística, digamos, non? Cos centros educativos se traballou tamén na revisión do seu PLC, o PLC, o Proxecto Lingüístico de Centro, que é un documento obrigatorio que teñen en Galicia, que ten todas as escolas, no que definen o seu proxecto dende o punto de vista, o seu proxecto educativo, o seu proxecto pedagóxico dende o punto de vista lingüístico, como se vai empregar a lingua galega, como se vai empregar a lingua castelá, como se vai empregar incluso inglés, e como se vai reforzar, como se vai dinamizar a lingua galega neste caso, porque é un dos mandatos que temos na legislación é facer unha especial protección da nosa lingua propia, non? Tamén se traballou na recompilación de material pedagóxico, porque unha das cousas que sempre se queixa o profesorado é que en castelán está moito máis accesible e é moito máis sinxelo elaborar clases e currículos en castelán e que en galego sempre teñen os seus problemas e tal, non? E despois, outra cuestión que houve foi, dende esta perspectiva participativa, pois en calquera outro proxecto que os colexios quixesen desenvolver, por exemplo, aquí tedes o exemplo dos polos creativos, que é unha actividade de novas tecnoloxías, pois ofrecémonos como asesores e colaboradores na medida dos nosos recursos e das nosas posibilidades e coñecementos para engadirlle unha volta que pudera contemplar a cuestión lingüística, non? Pois traballar con tecnoloxía dende o punto de vista, non? As novas tecnoloxías, por exemplo, é un espazo comunicativo moi importante de cara ao futuro da lingua, para garantir o futuro da lingua, poder utilizar o galego en internet, nas redes sociais, etc. Entón, pois, se un colexio está traballando con novas tecnoloxías, poñense en contacto con nós, nos vemos a maneira de darlle un xiro a iso e incluir esta perspectiva do modo galego activo neste outro proxecto. É unha maneira de, con poucos recursos, pois intentar de xerar sinerxias e faceros todo o proxecto máis efectivo, non? É máis holístico, máis integral. A terceira liña de traballo son as propias iniciativas de dinamización lingüística. Son actividades xa concretas dedicadas a animar o alumnado a falar galego con diferentes estrategias, non? Aquí, pois, charlas de persoeiros, actividades de modelado con xente que son referentes para eles, actividades interxeracionais de relacionarse cos maiores, etc., ou traballo con AMES Radio.
E como evento ou elemento principal, teríamos un programa de compromiso lingüístico. Isto foi unha idea que xa existía en Galicia, que se chamaba 21 días co galego e máis, que era unha iniciativa que consistía en comprometer o alumnado a que durante 21 días, é dicir, durante 3 semanas, se expresasen ou só o máximo posible en galego, tanto dentro como fora da escola, entre eles, co profesorado, etc. Tamén se trata de animar o profesorado a que participe, entón o que se trata é de xerar 3 semanas na que o galego sexa a lingua hexemónica en todas as comunicacións do alumnado, non? Xerar unha experiencia de inmersión lingüística, por así decir. Isto, o programa que existía está centrado na secundaria. Nos o que fixemos foi, como había, tiñamos noticia de que é un proxecto que se recibía moi ben, nos colexios que participaban, etc., pero había algunhas dúbidas sobre a súa efectividade, sobre a maneira de avaliálo, de melloralo, etc. Nos o que pensamos foi, vamos coller esta idea que parece que funciona, que a xente lle gusta, e vamos darlle, adaptala o que non sabemos deste contexto, e a vez aproveitar para avaliala dun xeito sistemático ou científico, por así decir, e ver a maneira de que se pode, que o bon que ten, que o malo, que como se pode mellorar, como se pode aumentar a súa efectividade, etc. Non? As diferenzas co proxecto orixinal é que aquí o deseño non é de arriba a baixo, senón que é un proxecto que se deseñou conxuntamente. Estes 21 días están acompañados de actividades e tal, contaríbolo un poquinho máis agora, como foi. Que é a nivel de concello, o 21 días normal en institutos separados, 10 institutos separados de Galicia, aquí eran todos os colexios desa etapa educativa dun concello, entón isto produciu unha dinámica de retroalimentación na que de repente non era un colexio que estaban facendo esa actividade, sino que era un concello entero e os nenos pois saían dali e chegaban a casa e o seu irmán ou a seu irmá estaban facendo tamén o seu colexio ou ían ao parque ou ían ao fútbol sala e ali tamén estaban facendo 21 días co galego porque por este carácter territorial e despois este seguimento sociolingüístico do que falamos. E finalmente, aínda está por celebrar, haberá un evento de peche que será nun espazo público do concello, nunha praza, haberá unha especie de mini festival para celebrar o fin do programa e darlle tamén ese carácter pois, máis de vila, máis territorial, menos de colexio, non? Ali abaixo tedes un exemplo dunha actividade dunha obra de teatro que se fixo nun colexio a parte destes días, non? Ben, agora voume deter aquí, porque creo que a parte é o mellor que pode ser máis interesante, cales son estas actividades, en concreto nestes 21 días de inmersión lingüística, que me parece que resulta moi, que pode resultar de proveito. Estes 21 días de compromiso lingüístico consisten, como se dixo, en animar o alumnado a establecer este acordo de empregar o galego o máximo posible, e toda a experiencia vai ser artellada a través dun blog, unha plataforma online, que se nos dá algo de tempo, pero creo que non nos vai dar, podríamoslo ver por riba. Este blog, o que facemos é cada un deses 21 días facer unha entrada na que se comentan unha cuestión calquera, de reflexión sobre a lingua, se aportan materiais, se aportan tal, e actividades para que o profesorado poida facer nas súas aulas. Entón, non se trata só de durante 21 días de estar falando en galego, senón que son 21 días nos que se tratarán temas sociolingüísticos, temas de distinto tipo, que farán intentando facer reflexionar o alumnado a facer non só unha activación do idioma, senón tamén unha activación crítica e proactiva, non? Aquí, pois, o primeiro que tedes o primeiro que fixemos para intentar motivar o alumnado e darlle un pouco entidade a esta experiencia foi imprimirles uns contratos lingüísticos, por así decir, nos que puxemos ao titor ou a titora do grupo en calidade de representante da Real Academia Galega nun acordo que firma co seu alumnado. O titor ou titora comprométese a que se o alumnado cumpre este requisito, pues esta experiencia, este reto, por así decir, lles dará un premio ao final, non? Aquí, por exemplo, de ir ao parque da Tirolina, xogar máis tempo nos recunchos e traer xogos novos. O profesor comprométese a iso, todo é un proceso de negociación que se establece co alumnado, que ás veces é moi divertido, porque o alumnado pues, despois comparan con outras aulas e din, eles deronlles máis, non sei que, non? Xeras esa dinámica de involucrarse. E despois todos eles firman, asinan o contrato de que se cumprirá, non?
Despois, a cada alumno ou cada alumna deuselle unha folleña que está aquí na segunda fotografía arriba, que pon e hoxe, activalle o modo galego, que é unha folla de seguimento na que ao final de cada día se convida a que o neno ou a nena valore o seu comportamento lingüístico dese día, reflexione sobre el, adicanselle 15 minutos finais do día, e despois se autoavalíe marcando, enchendo unha fichiña, pois se non falou nada, se falou máis que de costume, ou se falou moito, non? Isto, ademais, primeiro, un exercicio para que eles mesmos non perdan o ritmo e sempre fagan teñen ese momento tamén de auto de introspección e de ver o que se fixou no día, etc. É un elemento motivante para cumprir o reto e demostrar que cumpriron o reto e obter ese premio. E, ademais, a nós está nos servindo agora tamén para ver, para análise posterior, porque podemos ver dende o punto de vista subxetivo do alumnado como eles mesmos valoraron esta experiencia de 21 días respecto ao compromiso. Respecto ao blog, nada, comentar que se organizaron temáticamente as actividades e as entradas, baseándonos tamén de novo nestes diagnósticos cos que traballamos de actitudes, etc. Então, a primeira semana, a temática foi temos todas as pezas, o que se tratou foi de transmitir ao alumnado que o galego é unha lingua completa, na que dispoñemos de todo o necesario, temos ferramentas en galego, temos audiovisual en galego, etc., que ás veces está máis escondido do que debera, pero vamos, darles a coñecer todo iso que hai e as posibilidades que o galego ten para eles, non? A segunda semana centrámonos na lingua de Ames, o que se tratou foi de reforzar o vencello a relación entre lingua e territorio, a través da toponimia, a través das actividades interxeracionais, cos maiores, o desenvolvemento de árbores sociolingüísticas, etc. E a terceira semana, un galego mundial, pois o que trata é un pouco de romper algúns prexuicios que hai cara á lingua galega respecto a súa utilidade, sobre todo de mercado, etc., ou o seu carácter de patrimonio, de cuestión do pasado, e centrarnos máis no que o galego está a aportar a día de hoxe, pois, ao mundo das tecnoloxías, no que nos aporta como falantes para podernos comunicar coa todo o mundo da lusofonía, etc. Outro tipo de cuestións que sitúan o galego como unha lingua bastante privilexiada no conxunto das linguas minorizadas, neste caso, e que moitas veces o alumnado ten incorporado, esta minorización ten incorporada, ve que é unha lingua que non sirve tal, cando en realidade a situación objetiva non é tan así. Pois un pouco presentarlle estas visións alternativas e traballar sobre elas. As actividades foron múltiples, non imos falar delas, había unhas propostas, se queredes, aí tedes a dirección do blog, entón podedes entrar ali e ver un pouco como se fixo, está todo moi explicado, tamén tedes os programas de actividades para cada semana, etc. De aquí, sobre todo, salientar que o acollemento foi increíble, todo o mundo participou moi ben, o alumnado pasou moi ben, e aparte, contribuíron con propostas novas, aquí non se aprecia moito, pero, por exemplo, unha das escolas gustoulle tanto o proxecto que dixo, pois nós vamos a poñer pulseiras que a bandeira galega a todo o alumnado para que se lembren tamén na casa de que teñen que utilizar. Despois, as fines de semana, pedíamos que fixeran unha pequena reflexión creo que aquí, si, aquí tedes algunhas das actividades que se fixeron. Unha pequena reflexión para que non la mandaran, para despois facer un programa de radio que foi tamén dando ese seguimento, as familias moi involucradas, etc. Nesta foto do medio vedes, por exemplo, pois que o alumnado tiña unha visita, unha excursión, digamos, á casa do concello, co alcalde e tal, e entonces levaronos ali, levaronos unhas pulseras e activaron o modo galego a Corporación Municipal. Eso foron cuestións que xurdiron de base, xurdiron dos centros por a súa conta e que contribuíron moito a xerar toda esta sensación neste territorio de que neste día se estaba a acontecer algo especial. Ali vedes tamén, bueno, os vídeos que se gravaron durante este tempo, a presentación pública que se fixo. E despois, aproveitamos tamén estes 21 días para traballar de novo co monitorado, coa xente dos servizos complementarios, nunha actividade de autoformación, que se baseou isto non vai dar tempo a comentarlo, pero bueno, tamén aproveitamos este tempo para traballar na formación dos profesionais, na reflexión dos profesionais, sobre todo dos que non traballan na educación formal, que normalmente xa teñen, ainda que eso se echa polo tema legal de como está estruturado lingüísticamente o centro e tal, xa teñen un proceso xa están máis postos no tema lingüístico, en cambio estes profesionais que non traballan o mellor tanto nese espacio de formalidade, pois ás veces hai reflexións que non fixeron, outro un traballo que faltaba por facer, intentamos a través de distintas metodologías, pois incitalo. Finalmente, isto pechou habrá un mes e agora estamos coa fase da avaliación. Aí quedan algunhas actividades soltas que están celebrando, queda o evento de peche, pero estamos xa traballando en pasar enquisas, en facer entrevistas, etc., para avaliar.
O objetivo é ver os resultados, ver o que funcionou ou que non, sacar algún material que pode ser de utilidade para xente que queira desenvolver novas iniciativas de dinamización lingüística para o galego ou para calquera outra lingua. Pois que se poida aproveitar de todo o traballo que nos fixemos, deixalo presentado de maneira que se poida aproveitar iso para facer proxectos máis sólidos, digamos, e tamén a estandarización do programa para que se poida replicar ben da nosa man, ben a través de outras fórmulas en outros contextos, non? E nada, para rematar, falar un poquinho sobre os resultados agardados, é difícil falar sobre efectos sobre a situación lingüística e máis aínda de facer as avaliacións, pero sí que hai cousas a curto prazo que podemos ver. Por exemplo, os programas de inmersión lingüística resultan moi útiles para facer ese cambio de chip que ás veces os novos falantes necesitan un estímulo extra para empregar unha lingua que mellor xa teñen unhas competencias latentes, pero non hai un contexto de oportunidade para utilizalo. Para os galegofalantes foi un exercicio de apoderamento, un exercicio de visibilización moi interesante, porque moitos deles pois sentiron por primeira vez que falaban no colexio e que os seus compañeros e compañeras que lle respondían na lingua na que les falaban. Había algúns que nunca falaran, que falaban en galego na casa e nunca falaran no colexio, non? Entón, nese sentido, iso ten un efecto xa só psicolóxico, pero ademais ten un efecto práctico moi no curto prazo que se puido notar. Tamén o traballo de reflexión con monitorado, o traballo co profesorado, todo o mundo quedou con ganas de repetir pro ano que ven. E no longo prazo, pois hai algunhas actividades que son máis de carácter estrutural, por así decir, por exemplo, a revisión dos proxectos lingüísticos de centro, a formación do monitorado, o desenvolvemento dun modelo lingüístico propio para os servizos complementarios, que son cuestións que se están implementando agora e que quedarán para sempre, ata que cambie moito a situación, quedarán durante un longo prazo, durante bastante tempo neste concello, e que se irán solidificando, non? E volvéndose máis, desenvolvendo cada vez máis, que esperemos que así sexa. Respecto ao coñecemento xerado, sí, creemos que neste sentido temos máis claro o que imos obter, porque, desde o punto de vista teórico, bueno, é unha forma moi interesante de aproximarse á investigación do sistema educativo, non só dende a observación e a avaliación, senón dende a participación nun proxecto activo de no que podes ver moito mellor cales son as potencialidades reais da escola, cales son os limitantes reais da escola neste proceso tan así non tan de observar dende fora, senón de estar aí dentro e ver o que se pode facer, o que non se pode facer, etc. E dende o punto de vista práctico, pois o mesmo. Que tipo de cuestións funciona mellor, peor, etc. E nada. Así estaría. Moitísimas grazas pola vosa atención. O micro. Moitas grazas, Albino. Conseguín. Moitas grazas pola presentación. En fin, pareceme visto así desde o Brasil, actuando así na área da sociolingüística, ¿no? Que no Brasil que é máis interesante para o público brasileiro comprobar que tipo de sociolingüística é esa, ¿no? que unha sociolingüística non apenas que fai análise ou diagnóstico da situación, sino que tamén se involucre, ¿no? De participación, de internet. Podemos falar disso despois ao final. Moitas grazas, Gabriel, vamos pasar ao seguinte. A vos. O seguinte, Elías González López. Elías é graduado no grau en estudos de galego e español na Universidade de Vigo, con mención especial en filoloxía galega. Entre os meses de setembro e decembro do ano 2018, foi colaborador contratado da primeira cátedra internacional José Saramago, da Universidade de Vigo. De setembro a decembro de 2019, foi colaborador contratado no Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega. Ese ano 2020 foi seleccionado para ser profesor leitor de lingua española na Universidade de Brasilia a través dos lectorados MAEC AECID até maio de 2022. ¿No? Foi colega noso aquí na Universidade Brasileira en plena pandemia. Entre os meses de setembro e decembro de 2021, compaxinado co traballo en liña en Brasilia, foi convidado como profesor conferenciante para dar aulas de portugués na Universidade de Vigo. Na actualidade, beneficiar dun contrato predoctoral da Universidade de Santiago de Compostela e realiza a súa tese de doutoramento sobre o proceso de estandarización do galego e o seu ensino baixo a dirección do profesor Enrique Monteagudo. Moitas grazas, Elías. Agora, a palabra contigo. Non sei se me escuito ben.
Creo que non está a presentación aínda, non? Bueno, se fixa un pequeno spoiler aí. Bueno, boa tarde. Antes de comenzar, agradecer a Xoán Lagares por convidarme a estar aquí. Agradecer tamén a Xaquín Algavino polas súas exposicións. Bueno, está ben que recordar a Xoán Lagares que fun colega aí na Universidade de Brasil. Xa sentía falta destas aulas online. Bueno, hoxe vou falar aquí dun proxecto no que todos os que estamos nesta mesa redonda, tanto Xoán Lagares, no, como organizador, como Xaquín Gavino, estamos envolvidos no seu proceso, no, que é o proxecto Estandaref. Estandaref sería un acrónimo para un proxecto con un nome un pouco máis longo e máis complicado, que sería este, non? Estandarización lingüística revisitada, mediatización, vernacularización e ideoloxías lingüísticas na España contemporánea. Ben, a miña presentación vai ser un pouco máis teórica, non? E nela vou presentar un pouco cales son as pretensións e cal é o espírito un pouco deste proxecto. Este sería o índice dos temas que vou tratar, non? Estaría primeiro un pouco unha proposta, despois a situación actual das cousas, a mudanza que está habendo tamén con respecto ás ideoloxías, na estandarización, o que os mass media poden aportar, as hipóteses, a metodoloxía, e algúns audios, non, escollidos, que vamos ver por que están estes temas aquí. Bueno, en primeiro lugar, este proxecto proponse abordar o estudo comparado dos fundamentos valorativos e ideolóxicos intrínsecos aos procesos de estandarización das linguas. En concreto, vamos estudar as linguas oficiais e cooficiais de España hoxe, que serían o castelán ou o español, non, ese nome máis moderno, o galego, o euskera e o catalá. A principal novidade deste proxecto sería de facer unha análise comparativa dos procesos de estandarización destas linguas, así como tamén a metodoloxía, ¿no? A metodoloxía desta análise, que se basea na dimensión ideolóxica e perceptiva destes procesos de estandarización e tamén por parte dos seus falantes. Continuando, mesmo existindo pescudas desde o século XIX que destacan o interese do estudo da estandarización desde unha perspectiva comparada, estas aínda son escasas. E a estandarización lingüística sería como o obxectivo prioritario de entre varios no que chamamos da política e planificación lingüística. Sería un proceso máis sociopolítico e cultural que é propiamente lingüístico. É por iso que a equipa deste grupo de investigación está formada por persoas especialistas en sociolingüística, política e planificación lingüística, contando con profesores universitarios especialistas nestas linguas, no euskera, no galego, no catalán e no castelán, e tamén profesores de fora de España, que tamén son especialistas en máis dunha lingua, non? Que sería o caso do profesor Xoán Lagares, que hoxe organiza esta mesa redonda. Así, o proxecto pretende traer resultados novidosos a partir da estandaroloxía comparada. Como acabo de dicir, ¿no? Os procesos de estandarización son obxectivos prioritarios da política da planificación lingüística e son procesos sociopolíticos e culturais, non só lingüísticos, entendendo os procesos lingüísticos desde unha perspectiva da lingua como algo natural. A pesar de que dixen antes, si existen xa algúns traballos que analizan esta estandarización das linguas das que vamos falar, mas só desde un punto de vista da estandarización máis formal. Porén, o noso proxecto pretende tamén dar atención aos aspectos non formais de estandarización, os aspectos que veñen desde abaixo, desde os propios falantes da lingua a que pertence esa normativa estándar, e ver como eses falantes adoptaron, contestaron ou se apropiaron e se reapropiaron das variedades estándar de diversas maneiras, non? Entón, para todo isto, debemos dar algunhas nocións sobre que é a estandarización lingüística. Bueno, aí o slide alterou un pouco a miña presentación e resaltou en verde algunhas frases. Espero que se consiga ver ben.
Bueno, para comenzar, a estandarización lingüística sería unha manifestación da normatividade. Que é a normatividade? Pois un proceso mediante o cal unha determinada norma imponse a outras normas e tamén se sitúa por riba destas outras normas dentro dunha comunidade lingüística. Sería a superposición dunha variedade dentro dun continuum variacional. E isto xeraría unha relación de oposición entre estándar e non estándar. O ser esta norma estándar, a que se instala como norma prestixada en diferentes sectores da sociedade, como, por exemplo, o ensino, a educación ou os medios de comunicación, aquelas normas non estándar tenden a ser vistas a partir desa imposición como algo negativo, ¿no? Tenden a ser valoradas negativamente pola sociedade. E por estes motivos, unha norma estándar xeralmente non é unha norma natural, non é unha expresión natural da lingua, senón que é un construto, unha intervención humana sobre a lingua, e polo tanto un construto social, lingüístico, e que carrega tamén un entramado ideolóxico. É ben sabido, ¿no?, que ademais destas posibles intervencións, tamén as comunidades lingüísticas poden xerar valores que poden ser negativos, ¿no?, como os prexuízos ou preconceitos, que xeralmente son negativos, ¿no? Mas non só, porque tamén se poden dar valores positivos a determinadas variedades lingüísticas. E ninguna destas dúas cousas son reais, ¿no? Ademais destes valores, tamén as comunidades lingüísticas xeran normas asociadas ás linguas. Asociado á estandarización, encontramos tamén o prescriptivismo, que sería un pouco unha ideoloxía, non, que tenta impor como unha determinada sociedade ou comunidade lingüística debe falar unha lingua. E este prescriptivismo mostrase socialmente con maior ou menor intensidade, a depender de variables sociolóxicas como o conservadurismo, o purismo ou o elitismo. Resulta por isto tamén de grande interese para a Pescuda atender as prácticas prescriptivas dos propios falantes de linguas que teñen unha variedade estándar, ¿no?, para responder a preguntas como as que aparecen aí nese slide, ¿no? Como se manifestan os falantes de diferentes linguas diante dos usos de diferentes variedades que poden ser estándares ou vernaculares das súas respectivas linguas? Que ideoloxías, actitudes e crenzas alicerzan as valoracións e xuízos dos falantes sobre a realidade variacional? Este tipo de análises poderían traernos datos sobre as ideoloxías da estandarización contemporánea na España, por exemplo, ¿no? Bueno, sobre o estado actual das cousas, temos que explicar antes algúns puntos. En primeiro lugar, a creación dun estándar levaría a unha situación de desigualdade e traería tamén un entramado ideolóxico que xeralmente leva consigo a cultura do bo uso, ¿no?, do bon usaxe que aparece aí, dun modelo de corrección, etc., carregando así mesmo unha intolerancia por parte da poboación cara á variación. Tamén que a creación de normas estándar para as linguas foi esencialmente un proxecto sociopolítico e filosófico da modernidade europea para crear linguas nacionais que trouxeran o seu contributo a reforzar as ideas de unidade político-administrativas e culturais dos Estados-nacións. Algunhas delas, como no caso español, xa aparecen no século XV, ¿no?, como acontece coa aparición da primeira gramática castellana publicado para esta lingua por Antonio Nebrija, que data do ano 1492. Esta publicación estaría asociada un pouco á idea tamén de expandir a lingua castelá nos novos territorios conquistados na recén descuberta América. Partindo un pouco desta situación actual, cabe preguntarse se na actualidade está habendo mudanzas, ¿no? Se están recontextualizando os procesos de estandarización das linguas debido, por exemplo, ao acceso a internet, a digitalización, a democratización tamén, ¿no? A verdade é que sí que parece que está habendo unha mudanza do xeito no que os falantes pensan sobre as linguas. Tamén son relevantes para a reflexión sobre estes modelos estándar a perspectiva sobre
os procesos mesmos de estandarización. Como xa vimos, o proceso de estandarización o proceso de estandarización podemos datalo para algunhas linguas a finais do século XX, mentres que para outras non, desculpa, como xa vimos, o proceso de estandarización do castelán ou do español, por exemplo, non podemos datalo a finais do século XV, mentres que para as outras tres linguas obxecto de estudo deste proxecto, os procesos de estandarización concluíronse a finais do século XX, co final da ditadura franquista. Tamén é importante a posición que estas linguas ocupan no mundo, xa que o español ou o castelán, que sería unha lingua de grande prestixio, bueno, pois moi popular a nivel internacional, é que podemos chamar mayoritaria, mentres que o galego, o catalán e o euskera serían linguas minorizadas, non? Bueno, indico aí un pouco que minorizadas non sería igual a minoritarias, porque considero, non, que ningunha lingua é minoritaria dentro do seu territorio. Pero esta xa pode ser outra cuestión para o debate. Bueno, dentro do noso proxecto é importante ver a repercusión dos medios de comunicación en cada unha das catro linguas que vamos a estudar, non? A investigación sociolingüística ven testemunhando nos últimos tempos unha maior inclusión da variación lingüística dentro dos medios de comunicación, inclusive presentando variedades dentro da lingua en falantes modénicos, non? Como poden ser pois, presentadores de programas de televisión coñecidos e tal. Esta inclusión pode indicar unha mudanza na xerarquía lingüística e social das variedades e dos seus falantes en diferentes contextos. Xunto con isto, xeralmente tamén veñen mudanzas ideolóxicas respecto dunhas relacións máis dinámicas entre estándares e dialectos vernáculos. Todo isto pode traer consigo unha maior continuidade entre o estándar e non estándar, e inclusive o que poderíamos chamar de vernacularización dos estándares, é dicir, a adopción de características estándares por falantes con dialectos regionais dunha maneira máis ou menos natural, ¿no? Dase isto nos medios de comunicación nas comunidades etnolingüísticas galega, euskera, catalá e española? Bueno, máis ou menos. As variedades estándar tradicionalmente nacen como formas escritas e xeralmente teñen trazos que non se adscriben a unha variedade natural da lingua, polo que son unha forma abstracta da lingua elaborada de maneira artificial. Porén, a flexibilización dos medios de comunicación respecto do estándar traen a revalorización de variedades estigmatizadas e regionais. E traen tamén unha dimensión propia da oralidade e do desenvolvemento de estándares orais máis relaxados ou laxos que os escritos. Os medios posúen moita influencia na emerxencia de modelos lingüísticos orais antes de encontrar en sanción e prescripción explícita, como tradicionalmente acontece pois co castelán na RAE, non? Que antes de, para divulgar o uso dunha determinada palabra, dun determinado léxico, son como autoridade a que se recurre para que isto se poida usar de maneira normativa, non? Iso na actualidade xa non acontece do mesmo xeito, non? E traio, por exemplo, aquí algúns artigos que despois podemos ollar, non? Por exemplo, un deles fálanos de como coa chegada da pandemia, non? Dun novo léxico que se estendeu moi rápido, que tamén o seu uso, non? Se estableceu, por así decirlo, moi rápido, pois a RAE decidiu que tiña que relanzar o seu dicionario histórico da lingua española para incluir moitas palabras, como, por exemplo, covídico, coronaplauso, coronabebé, covidioma, non? Por exemplo. E tamén traen un artigo precisamente sobre o portugués brasileiro, non? Xa que eu estaba lá durante a pandemia e vivín todo ese proceso, tamén vivín un pouco as discusións lingüísticas, non? Sobre a estrutura ela ou ele testou positivo, non? Xa que o verbo testar, pois, foi algo que entrou coa pandemia
non se sabía moi ben se esa estrutura era correcta, se non, e tamén trouxo, pois obviamente, discusión, non, sobre a normatividade, sobre a lingua, e posicións ou actitudes por parte da sociedade respecto deses usos. Bueno, por último, tamén é de interés en mencionar que nas investigacións máis recentes tamén se perciben novas cualidades asociadas á lingua estándar que antes non existían, ¿no? Como, por exemplo, versatilidade, afectividade, senso do humor, etc. Bueno, aquí trae un pouco cales son as hipóteses das que se parte dentro do proxecto, ¿no? A primeira hipótese sería de traballar con 4 comunidades etnolingüísticas diferentes con procesos históricos de estandarización tamén diferentes, ¿no? Que se realizaron en diferentes momentos cronolóxicos e sob condicións sociohistóricas e políticas tamén moi diversas, ¿no? A segunda hipótese sería sobre os procesos de estandarización de linguas minoritarias, ¿no? Xa que estes procesos poden reproducir discursos propios da época da aparición do Estado-Nación, ¿no? Que son discusións que xa non existen noutras linguas como o francés ou como o español. E tamén dicir que estes estándares xorden en sociedades onde o multilingüismo está máis implantado, pero que xeralmente os falantes bilingües valorizan máis a hora de falar, ¿no? Tamén levar as súas variedades vernáculas e non estándares, ¿no? Tamén en sociedades multilingües este tipo de este traer un novo estándar, ¿no? Se fai dunha maneira máis democrática, con máis discusión sobre o asunto, cando, por exemplo, a normativa do español, por así decirlo, ven pouco imposta, ¿no? Hai reformas tamén, pero xa ven de moito atrás, entón a lingua está moito máis normalizada do que, bueno, non sei se moito máis normalizada é correcto, senón que totalmente normalizada, fronte a linguas minorizadas, ¿no? Como, por exemplo, o galego aquí en Galicia. Xa por último, a terceira hipótese sería sobre as actitudes das xeracións máis novas, ¿no? Xa que estas novas xeracións cuestionan en maior medida a existencia dun modelo único de corrección lingüística e son máis favorables ás alternancias de variedades nos medios de comunicación, o que podría ser un primeiro paso para unha mudanza sociolingüística que chamamos desde abaixo, ¿no? Desde os propios falantes. Bueno, a metodoloxía para este proxecto ten varias fases, ¿no? Pero falo un pouco das dúas primeiras fases porque é nas que agora estamos traballando. A primeira fase supuxo a elaboración dun corpus a partir de tertulias da radio, podcast e tamén televisivas. Esta elaboración, ¿no? Fíxose a partir pues, destas tertulias, cortábanse pequenos trechos, ¿no? De bueno, un minuto ou menos para intentar elaborar un corpus que serviría de estímulo para os informantes, ¿no? Do proxecto, serviría de estímulo para eles identificar que lingua, bueno, que persoas que aparecen neses trechos teñen unha variante máis ou menos normativa, e ver así as súas actitudes e os seus valores, non? En definitiva, as súas ideoloxías sobre o propio estándar. Estamos agora na segunda fase do proxecto, non? Que sería o deseño das probas de medición de actitudes lingüísticas indirectas a través da técnica OpenGAIS e a análise dos resultados. Entón, a partir destas probas, obteránse datos, ainda non estamos implementándoos, obteránse datos sobre as actitudes dos informantes respecto das diferentes voces que van oír, ¿no? Por exemplo, serán realizadas preguntas sobre a personalidade das voces que escoitan ou tamén sobre a aceptabilidade ou corrección do repertorio lingüístico das voces que escoitan, ¿no? Bueno, para finalizar, traía algúns audios
que escolléramos, ¿no? sobre todo de persoas de podcast, por exemplo. Hai unha nova xeración de persoas que traballan en Spotify e que traen pues, no seu repertorio lingüístico, non? Traen a súa variedade lingüística pues, representando a GEADA, representando o SESEO, que dentro da normativa estándar están moi, moi estigmatizadas, non? Para facer un pouco unha representación destas variedades, digamos que no galego occidental, xeralmente, a letra G pronunciaríase dunha maneira aspirada, ¿no? Por lo que en algúns lugares estaría próximo dun yota español. Por exemplo, a palabra gato, ¿no? Na miña variedade lingüística, que son da zona occidental, tamén de Galicia, diríamos algo así como jato, ¿no? Aspirado, jato. A palabra galo, jalo. E tamén, pois, dentro do galego máis normativo, por decirlo así, non se acepta o seseo, non? Que sería pronunciado C ou do Z, non? O Z no galego. Non se admitiría a pronuncia como un S, non? Mentres que en outras variedades sí que se diría. Entón, no galego máis normativo diríamos luz, non? E no galego, pois, occidental, de novo, diríamos luz, por exemplo, non? E, bueno, xa para ter, con isto sería terminado, ¿no? Xa terminaría. Se tendes máis dúbidas, pois gustaríame que as apresentedes, por exemplo, no chat. Para romper un pouco co estándar, aí no final apresento, ¿no?, a maneira de dicer obrigado que eu aprendí no Brasil, que é valeu. Valeu, Elías, moitas grazas, obrigado pola túa presentación que, en fin, penso que demos unha panorámica ben interesante dos estudos sociolingüísticos galegos, ¿no? A partir de dados máis xerais sobre a situación sociolingüística que trouxo Xaquín, despois sobre a situación no ámbito escolar, né? E mesmo con propostas de intervención de Gabino, e finalmente con esta parte da estandarización, que é un aspecto fundamental, ¿no? a veces non suficientemente tratado polos estudos sociolingüísticos, ¿no? Por menos aquí no Brasil séntese esa falta, ¿no?, de entender como funciona socialmente a estandarización, ¿no?, como funciona o sistema de normas, considerando que a lingua en sociedade é fundamentalmente un conxunto de normas, ¿no?, de uso extremamente complexo e dinámico, ¿no? Entón, en fin, penso que con esas tres presentacións temos unha panorámica bastante xeral. Eu quería facer un pequeno comentario, xa. Agora que dixetes iso, quería romper unha lanza en favor do Brasil, porque creo que debe ser o país onde os lingüistas, que ao final é un círculo moi restrito, ¿no?, pero creo que é o país onde os lingüistas están discutindo máis a cuestión da inclusión da variación lingüística dentro da normativa, ¿no? Que é algo que chama a atención un pouco, cando, pois, non sei se iso en España, alén de propostas sobre léxico e tal, hai pouca debate, ¿no?, dentro da sociedade, dentro do que eu vexo, ¿no?, do que eu penso. Sí, é verdade. É verdade, até porque, en fin, porque é un problema social, ¿no? Claro. Que está relacionado coa propia desigualdade social, ¿no? O valor, claro, social da variación é unha cuestión fundamental para o ensino. Eu penso que aquí no Brasil nace moi moi ligado precisamente á necesidade de pensar iso para o ensino, ¿no? Mesmo así, hai moitas pesquisas sociolingüísticas no Brasil, ¿no?, de corte variacionista. Existe o proxecto NUC sobre norma urbana culta, que é un proxecto sobre de definición desa norma culta, ¿no?, desa norma culta sobre a cal poderíase montar un estándar, unha norma padrón brasileira, e hai lingüistas que están traballando niso. Mas hai pouca pesquisa especificamente sobre os efeitos sociais da norma, ¿no?, e sobre todo sobre as outras normas, etc. Mas, en fin, podemos iniciar un diálogo entre todos. Vou chamar aquí a Gabino e a Xaquín.
como non hai preguntas, eu teño preguntas. eu pensei dúas preguntas. O micrófono creo que está facendo barullo. Despois desconectas cando ao falar, vale, aquí. Dicía que eu pensei en dúas cuestións así que me ocorreron xa previamente e agora despois de escoitar as vosas intervencións, ¿no? Sobre todo. Unha é así un pouco máis xeral, é unha pregunta que eu fago máis como membro do Laboratorio de Pesquisas en Contacto Lingüístico aquí do, da UFI, ¿no? E a outra vou facer como membro do Núcleo de Estudos Galegos, que son as dúas instancias que organizan aquí o evento. Do punto de vista do Laboratorio de Pesquisas en Contacto Lingüístico, penso que unha cuestión que nos preocupa moito, ¿no? É a cuestión das metodoloxías. E unha cosa que me chama a atención así na, das vosas apresentacións e que das presentacións que fixen de vos, non? E que, por exemplo, Xaquín é formado en psicoloxía, Gabino en antropoloxía, non? Elías en estudos de linguaxe. E unha cuestión, eu penso, moi seria da sociolingüística é precisamente a interacción, a interfase, como se di no Brasil, con outras disciplinas, ou con as disciplinas das ciencias sociais, sobre todo, non? O feito de que, efectivamente, a sociolingüística como unha área interdisciplinar necesita, ¿no? Necesariamente, para estudar a lingua en sociedade, necesita de outras teorías sociais, ¿no? Psicolóxicas, por exemplo, para tratar sobre cuestións de actitudes, ¿no? Representacións, e necesita de metodoloxías tamén das ciencias sociais, ¿no? Entón, a miña primeira pregunta era un pouco para vos, que me digades como vedes, así de maneira xeral, como vedes esa interacción entre disciplinas, de que maneira aproveitades a vosa formación, ¿no? En áreas que non son propiamente dos estudos da linguaxe, para facer traballo sociolingüístico, así, pesquisa tan relevante, ¿no? Nun caso concreto como o noso, ¿no? De minorización lingüística. Sobre todo a cuestión metodolóxica, ¿no? Que eu penso que é un dos, tamén sabe unha palabra brasileira, un dos gargalos, ¿no? da pesquisa sociolingüística, ¿no? A metodoloxía que é necesariamente das ciencias sociais. ¿Quién quere comezar? A ver, eu podo empezar falando un pouco da miña experiencia precisamente, porque ao final traballamos un pouco en rede, ¿no? Tanto Gabino, Xaquín como eu. E sí, eu penso que é necesario, o sea, abrir un pouco o campo de visión a hora de elaborar metodoloxías e precisamente as perspectivas que nos pode traer a psicoloxía ou a antropoloxía, ¿no? Sobre todo eu ollo máis cara a antropoloxía, tal vez. Gabi Noveno sabe a través das nosas conversas. Por exemplo, a min estou desenvolvendo a miña tese a través de entrevistas semidirixidas, non? Entón, ese achegarnos aos fenómenos que nos describen os falantes respeitando, non? O que nos din, sin intervir, penso que iso é algo que nos trouxe un pouco a, bueno, socioloxía, antropoloxía, máis ben, non? Antropoloxía. E penso que sí que é necesaria esa interdisciplinariedade. Tamén nos poden aportar moitas cousas, penso eu, non? É algo que ainda estou abrindo, desmatando, non? Como se dicía en Brasil, creo. Abrindo campo, pois, os estudos de coloniais. Creo que nos poderían traer moito, que aportarían moito a sociolingüística na aula, no ensino tamén. Entón, desde a miña perspectiva, penso que é totalmente necesario traer eses outros campos, non? Para a sociolingüística tamén. Eu podo contar tamén do revés, o sea, polo que contas, sigue, bueno, hai como unha dificultade
o mellor no caso concreto de Galicia tamén, por como se elaborou todo o proceso de normalización da lingua galega, todo o aspecto tamén político e social, como se interpretou, parece que hai unha dificultade para atraer profesionais de outras disciplinas que non sexan da filoloxía á investigación, por lo que me cuento, por sobre todo Enrique Monteagudo, pues, comentou algunha vez, que é moi difícil traer un sociólogo ou tal. Nos, a verdade é que no seminario de sociolingüística, o sea, eu sinto que aí xa aquí facemos un bon tándem, temos dúas perspectivas complementarias que nos permiten pois enfocar desde distintos puntos de vista cuestións que o mellor pois eu dende a antropoloxía pois é moi difícil, por exemplo, non estamos moi formados para o traballo estatístico serio, un nivel de solidez que non é facer unha enquisa de Google Forms, non? Entón ese tipo de cuestións xa non son a administración dos instrumentos e todo iso, senón despois na forma de interpretar como se lee unha enquisa, como se lee unha estatística, porque ás veces pois toda esa parte eu aprendo moitísimo todos os días con Xaquín, cada día unha cousiña nova e tal. E despois polo outro lado, si vexo que hai un interese dende a eu vou cos congresos que vou de lingüística e tal, polas metodoloxías cualitativas, pola etnografía, polo traballo, as metodoloxías participantes, por exemplo, agora mesmo son tamén parte cara a intervención, sobre todo, pois son cuestións interesantes que penso que se poden aportar desde as nosas disciplinas. Despois, a min, particularmente, claro, eu cheguei á lingua pola escola. Realmente, o que estaba buscando era a antropoloxía da educación, como o sistema educativo pois formas, crea sociedade, crea persoas, que xera dinámicas de desigualdade, sobre todo interesaban ese tipo de cuestións, e a lingua foi unha disculpa para, por decir así, ¿no?, unha disculpa para chegar a este outro tipo de procesos. En ese sentido, penso que as cuestións lingüísticas, para todo que son ciencias sociais, tamén polo que me contas aquí, que despois o contará seguro él, para as cuestións psicolóxicas, é unha porta de entrada pois privilexiada. De feito, tamén na antropoloxía temos a cualidade de que a curiosidade, por así decir, que na sociología en xeral, os nosos paradigmas teóricos beben moito da lingüística. Os nosos movimentos teóricos coinciden, son estruturalismo, funcionalismo, pois, porque está a filosofía da linguaxe, da lingüística, bebe moito. Entón, tamén existe esa sincronía, o que é análise do discurso, todo ese tipo de cuestións que son máis de lingua. Pero sí que on diría máis ben é que, claro, estaría ben que houbera máis xente. O sea, eu creo que hai moita xente que, o sea, aquí en Galicia, que cuestións que está investigando se abriran un pouco a portas cuestións sociolingüísticas, podríanse enriquecer case calquera tipo de inquietude social, se pode enriquecer dende análise das relacións lingüísticas puramente, non? Tamén. Digo, para a parte que me toca máis a min como tal. Non sei, aí que pues, pode haber mellor contaxe aquí dende a psicología. Bueno, a ver, é un tema complicado, porque, a ver, eu non son filólogo, eso indo por diante, eu son psicólogo, e eso desde que eu entrei a traballar no seminario de sociolingüística, eu sempre me considerei un psicólogo, e polo tanto, eso a min implícame unha determinada formación, unha forma de afrontar a investigación, unha forma de afrontar a metodoloxía que determina como traballar cada diante. Eu non era plenamente consciente disso ata que vas traballando con filólogos e ves como eles traballan e se desenvolven. O que decía Gabino, por exemplo, a mí hai moitos filólogos que, por exemplo, a nivel de traballo de metodoloxía cuantitativa me ponen moi nerviosos. Que parece que a ti colles e sacas unha porcentaxe e con iso xa é unha metodoloxía. Eso xa é un resultado. Eso non son resultados. Eso é a primeira parte para despois continuar. Despois tamén me pon moi nervioso traballando con Gabino, porque a verdade é que eu son de corte cuantitativo, a parte de psicólogo. Gabino é de corte, por chamarlo de unha forma, cualitativo, etnógrafo.
E, polo tanto, o que acabamos tendo é que, ao final, esas formas diferentes de ver a mesma, unha mesma realidade, ao final, para ponerse un de acordo un con outro, costa traballo. Ao final, hai que estar ali todos os días e costa bastante traballo. Pero que coste traballo quere decir que ao final acaba sudando. Eso é o que acaba, para mí, o que acaba... o que facilita, promove, e que te axuda a avanzar cara adiante. E eu, cando comecei tamén a traballar no seminario, ali éramos persoas de diferentes perfis. O sea, había unha socióloga, que traballaba neste campo. Aparte, había un filólogo e aparte de que existía tamén un psicólogo. Pero eu penso que pouco a pouco esa diversidade tamén aquí a Galicia de xente traballando de outros ámbitos que viñeran de fuera aportando, axudando a traballar e poñendo por diante o seu punto de vista, pouco a pouco isto vai se reducindo. Tampouco é algo que aquí tamén podamos decir que aquí o habitual é ter persoas traballando de múltiples sitios. Non, eu tampouco vexo, non. De feito, teño topado con xente que traballa na área da psicoloxía, da psicoloxía, traballando na psicolingüística, é que non acaba por traballar no que é no ámbito do galego-castelán, básicamente porque non lle compensa. Entón, aquí algo está a ocorrer, César, que ti non traballes nun medio de traballo porque eso en realidad non se vai traer réditos, tamén ten a súa importancia. Sí, imagino, claro, debe ter. Realmente, tal vez, en fin, o feito de estar no Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega, ¿no? Que é unha institución, ao final, unha institución privada, en fin, que se organiza como quere. Isto é moito máis difícil na universidade, ¿no? Eu sempre penso en unha cosa que comentamos aquí cos colegas do laboratorio de contacto lingüístico, ¿no? Que sería necesario montar equipos interdisciplinarios, ¿no? Que é necesario contar con xente, sobre todo das ciencias sociais, ¿no? para traballar con máis, en fin, de unha forma máis intensa, ¿no? E desenvolver metodoloxías máis seguras, ¿no? A veces a xente, veo que tanteamos, andamos tanteando, e a veces traballando medio que de orellada, ¿no? Entón, en fin, é unha raridade, supoño que tamén o sistema universitario galego, ¿no? E no español en xeral debe ser igual de difícil, ¿no? Abordarse interdisciplinar, mas no noso caso para pesquisas sociolingüísticas así como as que desenvolvedes, pareceme fundamental, ¿no? Iso. Entón, en fin, iso é algo bon, creo que a pesar das dificultades, ¿no? E obviamente é diferente escoller metodoloxía, sobre todo entre grandes abordaxes, ¿no? Entre a cuantitativa e a cualitativa, pero posiblemente podense desenvolver traballos onde haxa unha complementariedade, ¿no? entre unha e outra, que será moito máis rico, ¿no? Para facer ese diagnóstico da realidade. E a segunda cuestión está un pouco relacionada con esta tamén, ¿no? Porque ten a ver con a intervención que eu comentaba antes, ¿no? Que tamén é unha característica, eu penso, dos estudos sociolingüísticos en situacións así de linguas minorizadas, ¿no? É imposible facer pesquisa sobre unha lingua en situación minoritaria sen comprometer con ela, ¿no? O propio efeito de facer a pesquisa xa é un compromiso, ¿no? E o diagnóstico é sempre necesario, claro, para pues, aplicar ou pensar en políticas. Entón, a outra pregunta tamén é bastante xeral, pero como vedes é para conversar. É a partir dos resultados, ¿no? das pesquisas que desenvolvestes. En fin, algúns resultados terribles, ¿no? Como
se retrocesa ser racional no uso, en fin, como as competencias son desiguais, e as o aumento da competencia en galego non supón o aumento do uso, non? Non está relacionado. En fin, iso di moito sobre a situación sociolingüística xeral e sobre os fundamentos, digamos, da política lingüística aplicada na Galiza, non? E o caso da escola tamén, non? Que a escola hoxe, despois de todos estes anos, non? De aplicación de política lingüística, suponse, non? Específica sobre a Galiza, continúe sendo unha instancia desgaleguizadora, tamén é moi preocupante, di moito, non? Sobre como as cosas son feitas. Tal vez un dos problemas, non? É esa visión filolóxica, segundo a terminoloxía que empregamos aí, non? Ou lingüística. Hai aquí algúns lingüistas, o Gajagopalán di, por exemplo, que a política lingüística é unha cosa moi seria que non debe ser deixada en más dos lingüistas, non? En fin, eu quería que fixeses alguna consideración sobre como vedes, que tipo de mudanza, ¿no? Cal sería o elemento fundamental de mudanza, ¿no? Na política lingüística para reverter ese proceso, de, claro, de retroceso, ¿no? Do uso do galego, de maneira xeral, en a escola, por exemplo, que políticas concretas, além desas intervencións, ¿no? Que é unha intervención feita iso a partir do seminario, ¿no? A que contou Gabino, mas que, en fin, iso podría ser un proxecto nacional, ¿no? Da Galiza, ¿no? Entendido por un goberno galego. Debía ser, ¿no? Por unha Secretaría Xeral de Política Lingüística. Que tipo de intervencións así, de mudanzas fundamentais na política lingüística pensáis que son necesarias? Hai un caso, vou falar, xa me miras aquí, algo a decir, porque claro, hai unha cuestión de máximas, de se decimos por que o sistema educativo tal, que claro, eso volvemos pues, co que falaba antes, de que a lingua é síntoma de moitas outras cousas, pois pues, no caso disto é exactamente o mesmo. Entón, que necesitaríamos, pues necesitaríamos outro país, con outra política, con outra, que se reflicta na súa política lingüística, que fai país co idioma, como do discurso de Quique, non, de entrada na academia, claro, entón, iso condiciona tantísimo todo o panorama xeral, que non é decir un decreto ou outro decreto, non, é unha cuestión de, é unha sociedade que está loitando polo seu lugar no mundo, está facendo todo o posible, e se cando iso é así, xorde de arriba para baixo, de baixo para arriba, pois ten outros efectos. Iso é unha quimera, non, digamos, porque aparte escapase das nosas mans, xa non é que un sistema moi complexo, no que tamén está todo o Estado español e todas esas cousas, incluso un propio goberno diferente tamén tería as súas limitacións, a súa reacción social e todas esas cuestións, non? Agora, máis aló diso, o que estamos vendo é intentando tamén relativizar ese escolacentrismo ata certo punto, porque a escola é superimportante, é evidente, pero tamén está como está. Non hai un decreto, hai un marco, e o que hai que buscar é o oco. Os ocos nos que se pode traballar, o decreto manda o que manda, e o que estamos vendo agora no proxecto de AMES, e o que se ve máis, como digamos, máis esperanzador é que dunha política, mentres non sexa unha política de oposición férrea que estás facendo, simplemente che permitan facer, pois tens bastante espacio no que traballar fora sin ter que tocar eso, de cambiar ese decreto, esas cuestións, que sería o óptimo, seguramente, tendo un punto de vista máis sencillo, máis sinxelo, non? Pois un enfoque diferente da educación a través dun decreto educativo. Agora, pois quedan todos esos espazos de menor formalidade, queda todo que está nas mans das administracións municipais, que tamén forman parte da socialidade dos máis cativos. E, ao final, nin todo o que se fai na escola de educación formal, nin todo o que fan os cativos é a escola, non? Entón, podese traballar en todos eses espazos. As iniciativas de base é onde terían que traballar, porque as iniciativas de base, da baixo arriba, o que teñen é que buscar eses ocos que non teñen unha política lingüística específica. Todo o tema de actividades extraescolares, equipos de futbito, todas esas cuestións non teñen unha normativa lingüística. Ti podes facer inmersión lingüística en fútbol sala, se queres. Podrías facer, eso non está nin dando punto de vista das cotas, porque ao final o sistema educativo o que establece son cotas, tantas materias non é algo cualitativo, o 50% ten que ir en galego, o 50% ten que ir en castelán, que tamén é un enfoque
que non sería o óptimo, sabes? Hai unha cuestión de balance, que un enfoque moi ideolóxico, moi simbólico, que se quere decir o que se quere transmitir con iso, e aquí tratamos as linguas por igual, non? Entón, 50 para ti, 50 para ti. Pero, bueno, realmente non, é, non sería aí onde estaría, quizáis, a clave. E todos esos espazos, pues, bueno, é o que nos estamos intentando. O que sería... É difícil decir, non? É dicir, se fixésemos isto, estaría todo solucionado. Pero, bueno, pasaría por... Seguramente, pois, por ese tema de tamén cambiar un pouco o enfoque nas novas xeracións do que é o idioma na sociedade. Que non é... Tamén abandonar un pouco esa cuestión de que simplemente é unha cousa para falar uns cos outros. Son moitas máis cousas que iso. Romper un pouco esa idea de que o único útil sería unha lingua que vale para falar con moita xente, pues, ese tipo de cuestións que están detrás, pues, traballar sobre actitudes, traballar sobre ideoloxía e intentar un pouco deixar contradiscurso que tamén é o marco no que nos podemos mover. Así, opinión personal tamén, vos lo digo. Sí, pues. Bueno, no sé si quiere falar xa aquí antes. ¿Queréis? Bueno, eu voy a dicir un pouco enlazado co tema, coa primeira pregunta que fixeches, ¿no? Que, por exemplo, eu coñezo xente que está facendo teses sin ningún tipo de financiamento, que serían teses chulísimas, ¿no? Pues incluindo xeógrafos, incluindo antropólogos, este tipo de cousas. Pero, claro, aquí hai unha, non sei, un esquecemento proposital dos investigadores de investigación, ¿no? Que fai que partamos un pouco os que estudamos sobre lingüística galega, por exemplo, que xa partamos pues, dunha posición de casi perdedores, ¿no? Porque se ves, non sei, eu, por exemplo, estou na universidade, vexo como hai grupos de investigación sobre inglés, sobre castelán, que reciben moitísimo financiamento, e os de galego van daquela maneira, ¿no? Van máis por vontade propia das persoas que están aí dentro do que pola implicación das institucións, ¿no? Entón, partindo diso, suscribo todo o que dixo Gabino totalmente, ¿no? Sí que necesitamos un goberno galego, básicamente. Iso é o primeiro, ¿no? Inclusive, tamén o que dixo Gabino, non se trata solo de quitar decretos, de por decretos, ¿no? Porque, por exemplo, na miña tese, falei con moitísimos profesores que falaban con desespero de como ese decreto que existe hoxe en día se incumpre sistemáticamente cando se trata do galego, ¿no? Dentro da Xunta, pois, falta implicación, falta dentro do goberno, ¿no? Regional, falta implicación para que os mínimos dese decreto se cumpran para o galego, ¿no? Entón, temos que, non sei, o galego perde espazos a toda hora na educación, en moitos ámbitos, e basicamente non se fai nada. Entón, é que basicamente ese sería o primeiro paso, ¿no? A implicación un pouco das institucións, porque podemos partir moito de traballo militante, ás veces, pola lingua e pola cultura, que é o que parece que temos que facer a xente que traballa coa lingua galega, pero estamos como nunha illa, basicamente. Bueno, que fale xa aquí, a ver se me veñen máis cosas a cabeza, que quere decir moitas cosas e agora difundiros un pouco. Bueno, a ver, bueno, primero, falando da pregunta que fixo Joan, pues esa, se eu souber a resposta, non, penso que non estaríamos aquí ningún de nós. Básicamente sería, dicir, pues facendo isto, solucionas isto, pero creo que na actualidade non hai esas relacións causas onde ti faz algo e acabas provocando algo solamente con iso. Normalmente todo isto estamos nun sistema que todo está interrelacionado e que vale, que unha das cousas que di Joan é verdade. A escola é un dos contextos principais de intervención. A cuestión é igual unha das críticas que poderíamos facer, aparte que suscribo o que dixo Gabino, que é verdade que
para mí, o a escola, por lo menos, ten na parte que é formal, ten un modelo que o cubre, que poderemos estar máis ou poderemos estar menos de acordo, pero por lo menos ten eso. Pero o que é a parte que queda fora da aula, nesa parte non hai nada que diga a xente de como se deben desenvolver ese tipo de tipo de modelo lingüístico, ou se debe existir algún, ou polo menos de poñerse a discutir de si hai que facer algo. Pero despois tamén está outra, en Galicia na miña opinión, moitas das intervencións nas que se viñeron realizando estiveron centrados única e exclusivamente no ámbito educativo. Moitos dos restos dos ámbitos quedaron ao esquecemento. O ámbito laboral aquí é algo que aínda non se tocou para nada. Penso que é un ámbito moi importante ao que traballar. Hai determinados tipos de contexto, como pode ser a sanidade, como pode ser os xulgados, como pode ser así, que é algo que hai que traballar con eles. Hai que proporcionarles axuda, hai que darles un modelo. Pero parece que aquí ninguén se quere parar a poñerse a pensar de como se pode traballar con iso, porque non vai a ser. A educación, non, que eso é relativamente doado, pero noutros ámbitos do contexto laboral, non, porque eso, non, eso é igual, é máis complexo. E eu creo que o que é a política lingüística non debe estar circunscrita ao que é o único, exclusivamente, sistema educativo. Debe ampliarse o resto dos ámbitos. Si se me permite, unha doble aí, porque recollería dúas cousas. Unha é o que comenta Xaquín, de que, claro, existe en Galicia hai unha cuestión que é, despois de unha experiencia que houve ali co novo decreto e tal, a cuestión lingüística, ás veces, para un político vai ter máis disgustos que alegrías, non? Entón, moitas veces, tamén, esa posición de o decreto da Xunta da Educación, tamén, ás veces, nos vemos no traballo de campo, ás veces, é unha posición cómoda. Para un concello, como dixo, non, isto é cuestión da Xunta, sabes? A política lingüística é unha cuestión da Xunta. Bueno, os concellos poden facer política lingüística, teñen un montón de sitios que xestionar. Que pasa? A nivel municipal, tes pouco que gañar dunha política lingüística e bastante para perder, o mellor, dependendo de como estea, non? O mellor pode pasar iso. O mesmo en todos eses ámbitos. E despois, outra, a cuestión da voluntariedade, que é certo, que tamén, si, eso sí, sería algo para sobre o que traballar concretamente xa no sistema educativo, que é unha cuestión dos profes de galego, parece a normalización lingüística, digamos, no? Ese termo así xeral de tal, parece que é unha responsabilidade dos profesores de galego, ¿no? Simplemente, o sea, afondaría niso, pero parece que o profe de galego tense que encargar de que o galego sexa unha lingua de seu no noso sistema educativo. Eso, temos a sorte de contar cun profesorado de galego ultra voluntario, ou que ainda menos mal, entonces con iso, en xeral, con persoas que, pues, como di Elías, que motu propio van desenvolvendo iniciativas e tal, temos aí exemplos particulares de profesoras de institutos que desenvolveron un proxecto de intervención, todas esas iniciativas xorden así dun instituto que tal profesora fixo tal cousa, tal, non? Organizacións tal. Entón, iso sí é algo que no que se podría traballar sen, en a Xunta incluso, e sen xerar grandes tamén. Agora hai un momento, pasa un pouco isto, non? Que ás veces parece que tens que traballar sempre, pero con un certo sixilo, que con intelixencia, para obter resultados e non tal. E sería un espazo, pois, se intentar a través, por exemplo, o plurilingüismo podría ser un cabalo de Troya, podría ser unha porta de entrada para nós a través de ali, porque ali falase realmente o que foi un cabalo de Troya para meter o inglés masivamente nos sistema educativo, pero nós podríamos, de alguna maneira, intentar darlle un pouco a volta a iso, recoller algunhas ideas que hai aí, como pode ser o tratamento integrado de linguas. Pois se o tratamento integrado de linguas inclúe que todas as linguas no sistema educativo se traballen de maneira conxunta, pois poden estar os profes de inglés, non son os os de galego ali que a diglosia para arriba, a diglosia para baixo, os profes de inglés poden falar tamén sobre como acabamos estudando inglés en Galicia, por exemplo, tendo un punto de vista crítico e tal, non? É dicir, mira, eso podería se tratar. Tamén como o inglés pasou de ser unha lingua dunha illa, dun cachiño dunha illa, a ser un... Esas cuestións podense tratar dende moitos puntos de vista e farías da escola, e xa non só os profesores de lingua, profesores de historias, profesores de matemáticas, en xeral, facer un pouco da normalización lingüística no sistema educativo algo máis integral,
sería tamén un objetivo desexable. Deixalo de que non dependa tanto de a boa vontade da xente, que pode chegar a onde chegue, aparte ninguén che garante que en tal colexio non exista esa persoa, que pasa. En tal colexio non está esa persoa, non está ese profe de galego ultramotivado, e ese colexio pois non hai non hai, e tal. Agora nos vimos logo 20 cos 21 días estes de inmersión lingüística, pois hai unhas diferencias dun centro a outro que dependen basicamente dese sustrato de profesionais involucrados que teñen gañas de facer ese programa, dese pai da AMPA que vamos a tope con isto, e tal, non debera ser ou debera estar polo menos un pouco mellor repartido. Simplemente, perdón. No, parece moi moi interesante o que dicides. Eu tamén non penso, claro, que a política lingüística se xa son a cuestión de leis ou decretos, no? E vertical, de arriba a baixo. Ainda que, claro, o goberno pode ser un elemento, un bon goberno, claro, un goberno que acredite realmente na lingua e que quera facer país, no? Podería dinamizar, no? Habería crear esas inercias, no? De arriba a baixo e de baixo a arriba, no? Facendo, en fin, movilizando, no? As persoas interesadas. Supose que un dos nosos problemas históricos, né, desde a Constitución da Autonomía, é esa desconexión entre a base social favorável ao galego e os gobernos que tivemos, ¿no? Que tivemos, en fin, desde que temos autonomía, ¿no? Esa desconexión é evidente. Al final, a política lingüística institucional está ligada a iso, a esa intervención na educación, ¿no? E nos últimos anos reducindo, ¿no?, a presenza do galego. E a cultura, basicamente, ¿no? Educación e cultura. E a lingua é unha cuestión transversal, unha cosa que dicía Gabino que me parece fundamental, ¿no? Que a lingua está en todo. Entón, no, unha política lingüística non é apenas unha política sobre a lingua, ¿no? Que será políticas demográficas, posiblemente, ¿no? E aí é necesario facer ese diagnóstico, ¿no? Saber, en fin, o que está pasando demográficamente, ¿no? Como se organiza o territorio na Galiza e ese tipo de cosas son fundamentais para pensar o que pasa coa lingua. Por iso é tan interesante o traballo que facedes. Xoan. Sí. Podo intervir? Claro que. Vale. Nada, eu quería un pouco recoller algunhas cousas de Gabino, ¿no? E dicir que, bueno, eu traballo maiormente con profesores, ¿no? Entón, algúnas cousinhas que quería decir antes que se me pasaron foi, por exemplo, esa cuestión do multilingüismo, ¿no? O novo proxecto trouxe o multilingüismo, Gabino di que foi como caballo de Troia para introducir o inglés, pero que eu considero, escoitando os profes, que nin iso, ¿sabes? Porque, ao final, a maioría dos profesores teñen unha formación super precaria en inglés, entón terminan sendo clases en inglés sobre economía, na que se din 4 palabras en inglés e o resto do tempo se fala en castelán, ¿no? E, non sei, o sea, os profesores así mostraban unha preocupación moi alarmante respecto da falta de competencias do alumnado. Non teñen referentes, non teñen exemplos, sabes? Non sei. Parece que o profesorado ten que ter unha actitude voluntariosa en todo. O sea, non te podes limitar, se eres profesor de lingua galega en Galicia, a ensinar só galego. Tens que levarlle a clase música, tens que levarlle youtubers, tens que levarlle blogs, tens que levarlle como informarse, non? Que xornais en galego existen na rede. Porque iso todo en Galicia, dentro da sociedade na que vivimos, queda apagado pois polo castelán. Porque eles, sen buscar nada, xa teñen acceso a millóns de cousas en castelán. Ese non é castelán peninsular, é castelán de América Latina, non? Este tipo de cousas. E cando saen, pois, resultados, como os que saca a RAC, a Xunta sempre sabe dicir que son as familias as que non queren que os fillos falen galego, non? Eu creo, sinceramente, que a educación está servindo como muralla de resistencia contra todo o que está facendo pois a política neste país, non? Porque se trata a lingua dunha maneira pois política e partidaria. E pois estes últimos meses, non sei, eu vin, por exemplo, estuve no tanto así dunha polémica que houve
de que en teoría pues hai leis que din que a lingua vernácula, que a lingua vernácula da Xunta, ¿no?, a lingua que debería promover pues campañas e así, debería ser o galego, e xa están tamén pasando os límites de facer anuncios, por exemplo, en castelán, ¿no? E despois din que son as familias as que non queren que os fillos falen galego. E, basicamente, isto non se respecta sistemáticamente en moitos ámbitos, non? Outro día, lendo uns informes da Mesa pola Normalización Lingüística, falaban de que ti intentas contratar un seguro e para ter acceso á documentación dun seguro en Galicia, en galego, tes case que loitar titanicamente porque o 99% das aseguradoras che ofrecen exclusivamente a documentación en castelán e en catalán. Tes esas opcións. Podes adherirte á normalización lingüística de Cataluña, pero a galega non, dentro do mundo dos seguros, non? E outra cousa tamén que eu observei traballando con profesores do ensino secundario, é a cuestión de como se vaciaron os servicios de normalización lingüística dos institutos, non? Dos colexios do ensino medio para a xente de Brasil, como se vaciaron os recursos económicos para facer actividades, para poder pois elaborar o mellor proxectos en rede con varios departamentos. Iso antes facíase, ou sea, fíxose entre o 2007 e o 2009, ¿no?, que foi cando chegou o Partido Popular á Xunta. E tamén, non sei, Gabino ten toda a razón, porque, por exemplo, desde os servizos de normalización dos concellos sí que se poden facer cousas, pero escúdanse un pouco nesa cuestión de que iso é un ámbito da Xunta, e non sei, por exemplo, sería interesante que os propios concellos máis de ámbitos máis rurais, ¿no?, que están situados en ámbitos máis rurais, fixeran, por exemplo, intervencións para empoderar lingüísticamente os seus falantes, que habitualmente nos concellos rurais é onde a xente fala máis galego. Pero non existen propostas para nada disso, en xeral. O sea, eu estou nun concello en que, en teoría, goberna o BNG e tal, e tampouco vemos ali, non? Que para o Bloque Nacionalista Galego, o galego, a defensa do galego e da cultura galega, é, pois, seguindo coas referencias equinas, o seu grande cabalo de batalla. E non o fan. E non o fan. E nada. Pois, deixo ya a palabra a quen quere intervir agora. Non sei se queredes facer algunha outra intervención, mas, en fin, é unha última reflexión. Eu penso que realmente que era o tema da mesa, ¿no?, os estudos sociolingüísticos galegos actuais, penso que é fundamental facer ese tipo de estudos, ¿no?, que vexan a incidencia, ¿no?, dos usos lingüísticos en diversos ámbitos, o papel da lingua, ¿no?, en moitos ámbitos sociais diferentes, claro, para coñecer ben a realidade, e que facer iso necesita intervención, claro, de especialistas, ¿no?, de diversos ámbitos tamén. Habría que desfilologizar a cuestión lingüística, eu penso, na Galiza. E despois, en fin, hai cosas que máis ou menos se estaban más o menos definidas, ¿no?, como plan de normalización lingüística, que consideraba intervención en diversos ámbitos, ¿no?, y que está esquecido, claro, por el gobierno. Ahí es fundamental ter, en fin, ter un gobierno que acredite, que crea realmente nas posibilidades, ¿no?, da lingua galega como elemento fundamental, así articulador da sociedade, ¿no?, que crea no país. Mas, claro, políticas económicas, non sei, é preciso estar atento ás mudanzas sociais todas, ¿no?, e traballar constantemente, iso facendo ese diagnóstico constante para poder pensar novas políticas, ¿no? E eu penso que a veces falta iso, ¿no?, e falta unha certa imaginación tamén até por parte dos grupos máis comprometidos, ¿no? En fin, se queredes, xa levamos 2 horas e 8 minutos. Eu penso que está ben, non vamos cansar máis. Espero que isto vai estar, en fin, disponible no canal
do núcleo, ¿no? Do YouTube. E, en fin, espero que fique aí como documento tamén para quen queira consultalo e saber máis sobre a situación sociolingüística galega, en fin, e como está o debate, ¿no? Hoxe en día. Penso que é un caso tamén interesante para outras minorías lingüísticas, ¿no? E penso que en Brasil interesa, claro, entender estas cousas, tamén pensando nas nosas minorías aquí, ¿no? Moitas grazas aos tres, ¿no? pola presenza, pola participación, e espero que nos vexamos en breve. Moitas grazas polo convite, o mesmo, a ver se nos vemos pediño logo. Sí. E eu os mesmo, parabéns a xente que quedou ata o final, porque horas, cuidado. Depois poderá ser outras partes tamén. Claro. Pos con cascos fregando e tal, eu falo isto, cara. Moitas gracias. Chao. Obrigado a todo el mundo.